visto. Que tamén traballa Doraemon, o gato córnico, Paco! Onde vas ti así, Draculín? Oh, Halloween a Santa Comba! Nada, diso nada. Da non é noite para andar por aí, hai que quedar na casa, ir cedo para a cama, que mañá hai que ir cediño ao Campo Santo. Pero que dir, mamá, pero si o Halloween é unha tradición galega antiquísima. Cala a boca, payaso. O jalopín ese inventaron como que andía hai 3 anos, por favor. Unha tradición antiquísima galega é quedar na casa vendo todos xuntos a televisión. Nada de tele. A tradición de verdade é quedar na casa ao calor da lareira contando contos de medo. É o que imos facer. Veña, Kevin, senta aquí, ao calor do lume, ven. Que lume? Oi, non me cabrear, Kevin José. Senta aquí e ti empeza a contar contos de medo. Pero, que contos? Pero que contos? Pasas a vida pechado no garaxe falando ti só e agora non sabes ningún conto de medo, veña. Pois agora que o dis, sí, que me acordo dun conto terrorífico que vai dunha familia. Unha familia que quedan sen poder ver na televisión. Chámase Poltergeist. Poltergeist. Non me interesa. Borralla. Bueno, isto xa o vin. Máis borralla. Pero non chupar aquí a tome, que va a reventar a televisión de tanto zapear. Se revento a que é miña, que carallo, para que pensas que está o mando? Para zoupar nel, que carallo. A ver, home, fútbol histórico, Bebetiño, que tempos é, bueno, mellor cambio, que non quero poñerme triste. Home, mira, teletenda, que bonito. Chavalas, cachón. Cago, que pasa, Que vai pasar? Que afundiches de tanto abusar dela. Abusar da tele. Nin que fose un ser vivo, carallo. Tan ignorante. Bueno, ainda así o problema non foi na tele da casa, non. O problema estaba en todo o lameiro. Todo o lameiro quedou sen emisión. Que non vai, Horacio, non ves que non vai? Nin a TDP, nin o... Mira pa aí, vai. Nin o Canal Cruz, nin nada. O do repetidor non é, que... Dixo o técnico que estaba perfectamente. No. Está claro que nos enfrontamos a outro suceso paranormal relacionado coas ondas hercianas. Como aquel que lle pasou a Paco sin ansia há máis de 20 anos. De que merda falas, Wikipedia? De que falas? Que lle pasou a Paco sin ansia? Ai, non o sabes. Pois fala con Dona Hortensia, que ahora sabe che ben a historia. Misterioso te pos. Mas vou falar con ela, xa que ti non me contas. Ti ves, Puscas. Eu iba, que teño boas ganas de saber como acaba isto, pero vou quedar aquí insistindo a ver se a forza de dalle me volven un canal. Mira, nin a gallega dor, nin nada. Tampouco queres, non queres. Cago la vida. Aquel suceso aconteceu nun pasado moi remoto, cando só había 3 cangles de televisión. E Paco, sen ansia, pasaba o día deitado no sofá, mirando para a televisión. Daí o nome de Paco sen ansia, normal, todo o día deitado. Cambiaba compulsivamente de canle, dunha canle a outra, dunha canle a outra. Fájome unha idea que eu son así dun estilo tamén. Ata que un día a televisión fartouse dele e abduciu-no. Así que o seu espírito quedou condenado a vagar polas cangles de televisión e por toda a programación. A última vez que se lle viu, estaba intentando roubarlle un bocadillo a Miro Pereira no bar Suízo. Pois ese capítulo hasta no vin. Pero a ver, Dona Hortensia, por favor. Iso que me está contando non ten explicación lógica de ningún tipo. Tena! E vouche decir calé. Onde está construído o repetidor de Lameiro, hai un antigo cemiterio indio. E as almas dos defuntos moléstanse cando a xente cambia de canle e usa o manto abusivamente. Indios en Lameiro, indios. Hai moito indio solto por aí, pero indios en Lameiro. É de que tribu? A ver, de que tribu? Dos mapaches. Pero que tan ignorante es? Da tribu dos bons e generosos, da nación de Breogán. Ou é que non sabes a letra do himno? Toda non. Eu vou chegar á segunda estrofa aí, pérdame, pero movo os labios así como a quen que sei. Como fai todo o mundo por outra parte? Perdoe. Sí. Como? Pero non pode ser. Puscas, o noso Puscas. No! Atoparon a Puscas cun coitelo chantado nas costas.
Pero tranquilos, por sorte a cousa quedou nun susto. Por nada, primeiro parecía algo grave, pero nada, foi un rascaciño de nada. Pero que ocorreu, Puscas, conta? Pois estaba eu aquí comando, intentando que a televisión volvera en razón, e cando retornou o sinal, pois estaban botando un programa deses de teletenda, especial de cuchillos dos chinos que cortan que nin diolas, sabes? Pois eu nese momento gireime para coñer uns cacahuetes e zas! Puñalada nas costas. E non piches quen foi? Non o vi, pero eu desconfío da Amancio, do de Bar da Manza, porque xa temos unha enemistade fai tempo. Error, Puscas, error. Non foi Amancio. Foi a tele. Sí, abusabas tanto do mando que vingouse de ti lanzándoche un coitelo. E pa aí, deses coitelos que venden na teletenda. Coitelo chino. Xa é verdade, mira para aquí, si que é un deses coitelos feng shui especial para a carne, non é? Cuidado, se cadra só foi un aviso. A próxima vez podes acabar como o pobre Paco sin ansia, abducido, e rematar o resto dos teus días vagando pola programación. Non se o podo impedir. Que queres dicir, Moncho? Levo toda a vida deixándome mangonear polo xefe, pola muller, polo vos, por fillo. Sabes que? Non penso consentir que a televisión mande en mí. Voulle parar os pés agora mesmo. Vamos a ver. Pero Moncho, ahora que volveu o sinal, imos quedarse en televisión outra vez. É xusto hoxe que botou o partido da Champions. Moncho! Mira, volveu o sinal da televisión. Xa sei, cariño, xa sei. Elvira, vai un momento á cociña a facerme un bocadillo de natacha, mira que teño unha fame negra. Eu vou amañar aquí uns temas que a nosa telefunquen. Toma! Toma polo... Vamos, palomita. Toma, chaval. Ora. Taca! Zupo! Nos truco. Deillo a mando, pero a lo loco, a lo loco. E daría un pouco. Uns destellos fulgurantes saían da televisión e unha forza apoderouse de min e levoume polos aires, Dios, dunha maneira increíble. Mágoa que non o puidesedes ver, pero que claro, que tanto efecto especial íbase no presupuesto, non sabes, Así que ides ter que conformarvos con imaginalo. Aquí tes, Moncho. Moncho! Pero onde se meteu? Moncho! Aquí, Elvira. Aquí onde? Aquí, na tele. Aquí, Elvira, aquí. Pero como fixeches? Estou seducido a televisión. A nai que che pariu. É lástima de bocadillo, fixéchelo grande, cabrona. Si, ó. Normal que se asustase. É que estas cousas non pasan todos os días. Pero, por caralla, é que ao final un sempre se acaba facendo a nova situación. Elviriña! Que tal, meu rei? Xa estás aí? Fixéchelo o recado que che mandei? Sí, fixen. Pasa que nada, non houve maneira, fun ar de bullo á casa da conexa. E nada, a pequena esta nucha non quer depilarse ao carallo. E gusta dis que non vai con ela, que é moi moderno. Pero bueno, eu dixo, E que tal o día? O día ben, o día bastante animado. Sí, fomos tomar aí uns chiquitos e tal, e despois fomos botar a partida de Tutepemán, o can Rex, o alemán. Sabes, é moito xogar as cartas ese can. Sabe todas as que van fora, o cabrón. E máis eu, bueno, moi ben, un día maravilloso. E comiches? Comín ben tamén, sí. Fun ali a xunto de larpeiros, maneira que mantén ese tipo po arroz con lumbrigante, que maravilla. Bueno, e tamén chupamos de lo lindo. Ai, meu rei, e non atoparás a ninguén que che diga como sair da tele? Pois non sei, cariño, porque, mira, fun falar co padre Casares, dixo, a ver se que a religión e tal. E despois con Jorge Mira, que ele é científico, pero nada, nin ciencia, ni nada. Paciencia, hai que ter paciencia. Ai, Moncho, moito te boto a faltar. Eu a ti, cariño, eu a ti. Mentira cochina. Non sabe de la vidaza que me peguei dentro da televisión. Que maravilla, dun programa pa outro. Veña, chavalas, contemporáneas, de todo. Unha maravilla, amigo. Lástima que as 2 semanas a televisión volveume chuspir para fora e... Oh, carallo, acabouse todo. Aí sí que se vengaron de min os espíritus do cemiterio indio. Sí, era visto. Que medo pasei, Eu que pensei que ia ser unha historia de homosexuais. Homosexuais? Por que de homosexuais? Polo título da historia, Poltergeist. Xa. Pero xa viches que non.
Que iba de cousas endemoniadas. Unha televisión endemoniada. As cousas endemoniadas dan moitísimo máis medo. Sí, sobre todo cando son cousas aparentemente inofensivas. Como o protagonista da próxima historia que vos vou contar agora. Chámase Yuki, o boneco diabólico. O boneco diabólico. Andaba aclando un pouco a miña finca, a recollida. Coñecedes, non? E mirado que atopei debaixo dun somiar. Yukich, o boneco de Yukich. Que a camiseta oficial da temporada 93-94. Mira para allí. 5. Toma, campeón, para ti. Pero para que me das esta merda de boneco? Non o quero, Pode que non o queiras agora, pero seguro que lle acabas collendo cariño, como nos pasou a todos os deportivistas cando o perdoamos. Chámase Yuki. Yuki! Como un boneco diabólico! Home, non, como o xogador que fallou o penalti máis famoso da historia. Despois do Tuarai, claro. O penalti que nos costou unha liga. Ai, mala chispa o coma. Que bien, José? Ei, que bien, José? Que me fala? Que? Quen é? Son eu, o teu novo amigo. Yuki! Como que che falou? Non ves que é un boneco? E faloume, xuro, bolo! Pero que, José, ti non andarás co porro. Non, de verdade que me falou e díxome que fixese incluso tremonías. Ai, santo Cristo. Pero, mira, quero ese boneco fora da casa, Moncho? Ala, carallo. Por favor, non me digas que vas creer o que di o desequilibrado do teu fillo. Non sei se crelo ou non, pero que non me gusta o boneco. Cheira fatal, e mira que feo é. Mira, deixalo onde o atopaches. A madre que pariu. Non o quere na casa o carallo, así ela. Así que, cando vai de camiño po choio na recollida, despois do chispazo mañanero, meto ali a fundo e ala, que se quede ali. Eixe, Moncho, se non o quere, damo a min, Como? Todo teu. A ti para que carallo queres un boneco de Jokic? Ti non ves que cada vez que mires por el vas a acordar daquel fatídico minuto 89 do 14 de maio do 94 no que perdemos unha liga porque fallou un penalti mal executado? Pois precisamente por iso. Cada vez que me acordo do penalti, collo un pau mazo a paus e claro, desafogos. Bueno, isto así como terapia non está mal. Pesado don Anselmo. Retrásome 5 minutos de nada e xa está chamando o tipo. Madre que o pariu. Sí. Xa estou aquí, don Anselmo. Sí, xa. Macho, que horas son estas de chegar? Que desculpa tes hoxe, Gandú? Perdoa, que tiven que desfacerme dun boneco que atopei na recollida e... Como? Atopaches un boneco na túa finca, na recollida? Un boneco vestido cunha camiseta do Depo. Sí, que a camiseta de Yuki, en paz descanse. Santo ceo. E el volveu. Moncho, estamos todos nun grave perigo. Onde está agora ese boneco? Pois está, Espera, que igual é Alfredo que chamou pola desbrozadora. Sí. Como? Pero non pode ser. Puscas! O noso Puscas! Acaban de atopar a Puscas cun coitelo cravado nas costas! Volveu a actuar. Cando Puscas chegou ao ambulatorio, dábano prácticamente por morto. Pasa que despois examinaron un pouco máis con xeito e viron que a cousa non era para tanto. Pois nada, foi un corte limpo. 4 puntos, un poquinho de crocromo e xa me mandaron para casa. Pero que correu Puscas? Conta! Por vos, estaba eu aquí que non tiña nada que facer, non entraba un cliente e douseme por pensar e dixendo, vou ir afora por un vergallo para zoparlle un pouco a boneco, non? E di unha volta e ras! Xa noitei un coitelazo nas costas. Dios, e biche quen foi? Ai, na que me mata non che sabería decir quen foi. Pero eu desconfío da Amancio. Amancio, do bar da Amancio que nunca nos leva por dentro. Non, Puscas, non. Non foi Amancio que te acoitelou. Foi Yuki.
Yuki, o boneco diabólico. Eso non pode ser. En que se basea para afirmar tal cousa, don Anselmo? Explíquese. Veredes, estimados colegas, Yuki é un ser inanimado que cobra vida a través dun poder infernal que o dirixe para que siga facendo mal como o golem ou o monstro de Frankenstein. Sabedes de que vos falo, non? Agora, ainda que me maten, non teño nin papa. Xame, si, como non ia saber quen é Einstein? O de E igual a M por C ao cuadrado. ¡Hala, carallo! Ese é Albert Einstein animal, pero don Anselmo fala do seu primo malvado, Frank Einstein. A verdade que estou calado. En fin, o boneco permaneceu a familia todo este tempo e mamá sempre estivo moi unida a él. Xa sabedes como é mamá de Agarimosa. Pero a lenda conta que Yuki, o boneco, está detrás de todas as desgrazas que teñen acontecido neste país nos últimos tempos. Se xa máis preciso, don Anselmo, de que desgraza estamos falando? Da guerra civil, da catástrofe do Prestige, do andazo da gripe que acabou coa congregación luterana da Choupana. E sí, nel do penalti do 94. ¡Ajá! Sabía eu, vamos. Se sabía eu que tirou o penalti mal a posta, eh? Se Yuki non fallaba un penalti. Non, Moncho, non foi Yuki. Foi o boneco diabólico Yuki que suplantou a Yuki, o home. Veña, dígame vostede logo como está agora de entrenador no Valencia. Porque é o Judas Iscariote, home, foi el a Poncho, propósito. cala a boca, non seas disperso e deixa falar don Anselmo. Grazas, lindo. Total, que un día armeime de valor, collín a ese ser perverso e malvado e leveino a recollida á finca de Moncho. E ali, zas, tireino na lama para que se afundise para sempre nas profundidades do Averno e ali permanecese eternamente. E, efectivamente, ali estivo tempo e tempo, ata o de agora. Para os que non o saibades, a miña finca, a recollida, chupa para dentro todo canto cae nela. Todo, Bueno, vese que os seres malignos atragántanse e algo nos tolera. Rapaces, comprenderedes que despois do que vos acabo de contar, nos enfrentamos ao mal en estado puro. A humanidade está en perigo, temos que actuar. Conte comigo nesta cruzada contra as forzas do mal, don Anselmo. Moitas grazas, Lino. Non esperaba menos de ti. Buscas, sabes onde está Yuki? Non sei, eu cando volvín do ambulatorio xa non estaba. Desconfío que mo roubou Amancio. Deus santo, Virxen Santísima. Hai unha vida en perigo. Vos sabedes se falou con alguén? Se falou con alguén? Espere que o pense. Hola, Kevin José. Nunca debiches desfacerte de min. Cando nos demos conta de que Kevin estaba en perigo, saímos todos correndo para salvalo. Todos non. Puscos non sei o que... Vou botar a mañá no ambulatorio. Quedou no bar a ver se facía algo de caixa para salvar o día. Normal. Kevin! Kevinciño! Oh, menos mal que estás vivo, nené. Que? Viches a Yupi? Sí, pero non me ides creer, é que... Volveume falar. Cremoste, Kevin. Cremoste. Responde, isto é moi importante. Que che dixo exactamente? Pois estaba rebotadísimo, Mira, chamoume de todo, chamoume traidor, falso, mal amigo, e depois comeu unhas palomitas e marchou. E sabes onde foi? Díxome que ia onde a súa nai, que era a única persoa que o quería de verdade, e que ia ir onde ela, que non se ia separar xa máis dela. Menos mal. Amigos, xa podemos estar tranquilos. Non corremos peligro. Está seguro, don Anselmo, en que se basea para facer tal afirmación? Completamente. Escoitade, Yuki regresou aos infernos co seu proxenitor, que non é outro que o mismísimo Satanás, príncipe das tebras, señor do Averno. Amigos, podo asegurar e aseguro que Yuki xa non está neste mundo. Ai, meu pequerrecho, canto te botei en falta.
E agora imos ten o char ben para que Anselmito non se cele. Pero antes, un baño e a cambiar a muda. Si, meu rei, teñoche preparado un uniforme do Celta que che vai encantar. Xa lles vai tocando os de Vigo sufrir, que os do Depor teñen abondo co descenso. Que medo pasei, Eu que pensei que ia ser unha historia de homosexuais. Homosexuais, por que de homosexuais? Polo título da historia, Poltergeist. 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 Xa. Xa. Poltergeist. Xa. Pero xa viches que non. Que iba de cousas endemoniadas. Unha televisión endemoniada. As cousas endemoniadas dan moitísimo máis medo. Sí, sobre todo cando son cousas aparentemente inofensivas. Como o protagonista da próxima historia que vos vou contar agora. Chámase Yuki, o boneco diabólico. O boneco diabólico. Andaba aclando un pouco a miña finca, a recollida. Coñecedes, non? E mirado que atopei debaixo dun somiar. Yukich, o boneco de Yukich. Que a camiseta oficial da temporada 93-94. Mira para aquí. Os 5. Toma, campeón, para ti. Pero para que me das esta merda de boneco? Non o quero, Pode que non o queiras agora, Pero seguro que lle acabas collendo cariño, como nos pasou a todos os deportivistas cando o perdoamos. Chámase Yuki. Yuki! Como un boneco diabólico! Home, non, como o xogador que fallou o penalti máis famoso da historia. Despois do de Tuarai, claro. O penalti que nos costou unha liga. Ai, mala chispa o coma. Que bien, José? Que bien, José? Que me fala? Que? Quen é? Son eu, o teu novo amigo. Yuki! Como que che falou? Non ves que é un boneco? E faloume, xuro, bolo! Pero que, José, ti non andarás co porro. Non, de verdade que me falou e díxome que fixese incluso tremonías. Ai, santo Cristo. Pero, mira, quero ese boneco fora da casa, Moncho? Ala, carallo. Por favor, non me digas que vas creer o que digo desequilibrado do teu fillo. Non sei se crelo ou non, pero que non me gusta o boneco. Cheira fatal, e mira que feo é, Mira, deixalo onde o atopaches. A madre que pariu. Non o quere na casa o carallo, así ela. Así que, cando vai de camiño po choio na recollida, despois do chispazo mañanero, meto ali a fundo e ala, que se quede ali. Eixe, Moncho. Se non o quere, damo a min, Como? Todo teu. A ti para que carallo queres un boneco de Jokic? Ti non ves que cada vez que mires por el basta acordar daquel fatídico minuto 89 do 14 de maio do 94 no que perdemos unha liga porque fallou un penalti mal executado? Pois precisamente por iso. Cada vez que me acordo do penalti, collo un pau mazo a paus e claro, desafogos. Isto así como terapia non está mal. Pesado don Anselmo. Retrásome 5 minutos de nada e xa está chamando o tipo. Madre que o pariu. Sí. Xa estou aquí, don Anselmo. Sí, xa. Mancho, que horas son estas de chegar? Que desculpa tes hoxe, Gambú? Perdoa, que tiven que desfacerme dun boneco que atopei na recollida e... Como? Atopaches un boneco na túa finca, na recollida? Un boneco vestido cunha camiseta do Depor. Sí, que a camiseta de Yuki, en paz descanso. Santo ceo. E volveu. Moncho, estamos todos nun grave perigo. Onde está agora ese boneco? Pois está, Espera, que igual é Alfredo que chamou pola desbrozadora. Sí. Como? Pero non pode ser. Puscas! O noso Puscas! Acaban de atopar a Puscas cun coitelo cravado nas costas! Volveu a actuar. Cando Puscas chegou ao ambulatorio, dábano prácticamente por morto. Pasa que despois
examinaron un pouco máis con xeito e viron que a cousa non era para tanto. Pois nada, foi un corte limpo. 4 puntos, un poquinho de crocromo e xa me mandaron para casa. Pero que correu Puscas? Conta, conta. Por vos, estaba eu aquí que non tiña nada que facer, non entraba un cliente e douseme por pensar e dixen eu, vou ir afora por un vergallo pa zoparlle un pouco ao boneco, non? E di unha volta e ras! Se noitei un cointelazo nas costas. Dios, e bicho quen foi? Vai, na que me mate non che sabería decir quen foi. Pero eu desconfío da Amancio. Amancio, do bar da Amancio, que nunca nos leva por dentro. Non, Puscas, non. Non foi Amancio que te acoitelou. Foi Yuki. Yuki, o boneco diabólico. Eso non pode ser. En que se basea para afirmar tal cousa, don Anselmo? Explíquese. Veredes, estimados colegas, Yuki é un ser inanimado que cobra vida a través dun poder infernal que o dirixe para que siga facendo mal como o golem ou o monstro de Frankenstein. Sabedes de que vos falo, non? Agora, ainda que me maten, non teño nin papa. Xame, si, como non he de saber quen é Einstein? O de E igual a M por C ao cuadrado. ¡Ah, carallo! Ese é Albert Einstein animal, pero don Anselmo fala do seu primo malvado, Frank Einstein. Da cara estou calado. En fin, o boneco permaneceu a familia todo este tempo e mamá sempre estivo moi unida a él. Xa sabedes como é mamá de Agarimosa. Pero a lenda conta que Yuki, o boneco, está detrás de todas as desgrazas que teñen acontecido neste país nos últimos tempos. Sexa máis preciso, don Anselmo, de que desgrazas estamos falando? Da guerra civil, da catástrofe do Prestige, do andazo da gripe que acabou coa congregación luterana da Choupana. E sí, nel do penalti do 94. Ajá! Sabía eu, vamos, se sabía eu que tirou o penalti mal a posta, e se Yuki non fallaba un penalti. Non, Moncho, non foi Yuki. Foi o boneco diabólico Yuki que suplantou a Yuki, o home. Veña, dígame vostede logo como está agora de entrenador no Valencia. Porque é o Judas Iscariote, home, foi el, a Poncho, propósito. cala a boca, non sexas disperso, e deixe falar don Anselmo. Grazas, lindo. Total, que un día armeime de valor, collín a ese ser perverso e malvado e leveino a recollida á finca de Moncho. E ali, zas, tireino na lava para que se afundise para sempre nas profundidades do Averno e ali permanecese eternamente. E, efectivamente, ali estivo tempo e tempo, ata o de agora. Pros que non nos saibades, a miña finca a recollida chupa para dentro todo canto cae nela. Todo, Bueno, vese que os seres malignos atragántanse e algo nos tolera. Rapaces, comprenderedes que despois do que vos acabo de contar, nos enfrentamos ao mal en estado puro. A humanidade está en perigo, temos que actuar. Conte comigo nesta cruzada contra as forzas do mal, don Anselmo. Moitas grazas, Lino. Non esperaba menos de ti. Puscas, sabes onde está Yuki? Non sei, eu cando volvín do ambulatorio xa non estaba. Desconfío que mo roubou Amancio. Deus santo, Virxen Santísima. Hai unha vida en perigo. Vos sabedes se falou con alguén? Se falou con alguén? Espere que o pense. Hola, Kevin José. Nunca debiches desfacerte de min. Cando nos demos conta de que Kevin estaba en perigo, saímos todos correndo para salvalo. Todos non. Puscas non sei o que... Vou botar a mañá no ambulatorio. Quedou no bar a ver se facía algo de caixa para salvar o día. Normal. Kevin! Kevinciño! Oh, menos mal que estás vivo, nené. Que? Viches a Yupi? Sí, pero non me ides creer, é que... Volveume falar. Cremoste, Kevin. Cremoste. Non responde. Isto é moi importante. Que che dixo exactamente? Uah,
Pois estaba rebotadísimo, Mira, chamoume de todo. Chamoume traidor, falso, mal amigo. E depois comeu unhas palomitas e marchou. E sabes onde foi? Díxome que ia onde a súa nai, que era a única persoa que o quería de verdade, e que ia ir onde ela, que non se ia separar xa máis dela. Menos mal. Amigos, xa podemos estar tranquilos. Non corremos peligro. Estás seguro, don Anselmo, que se basea para facer tal afirmación? Completamente. Escoitade, Yuki regresou aos infernos co seu proxenitor, que non é outro que o mismísimo Satanás, príncipe das tebras, señor do Averno. Amigos, podo asegurar e aseguro que Yuki xa non está neste mundo. Ai, meu pequerrecho, canto te botei en falta. E agora imos te agochar ben para que Anselmito non se cele. Pero antes, un baño e a cambiar a muda. Si, meu rei, teñoche preparado un uniforme do Celta que che vai encantar. Xa lles vai tocando os de Vigo sufrir, que os do Depor teñen abondo co descenso. Mi maje, quen contaba que os obxetos tipo televisión e os bonecos fosen cousas tan terroríficas? Si, xa está ben con contos con cousas. Por que non contas un conto de difuntos así, como Deus manda? Ai, sí, queredes un bo? Sí. Pois é un de mortos moi bo, Ai, sí, peña. Chámase Sei o que fixestes no último churrasco. Sei o que fixestes o último churrasco. Vamos. Vamos, neno, vamos, que ahora vai, vete ya. Cuidado con os baistais que ven, muchacho, cuidado. Pero como mundo, pero... Vamos, é mestre, ten que tirar mestre. Se veña, vamos, neno, vamos, que é o gol da tua vida se o marca. Minuto 90. Vamos, pequeniño, vamos, mestre, meu corazón alá, vamos lá. Sí, foi penalti, neno, sí, xa vimos, penso que estou mirando pa... Quito uno. Va, chaval, aí vai. Veña, mestre, vai. Vai, por la derecha, Mira como se emociona o tipo, como se emociona. Loco, Lino. Mira, eres tiroso en plancho. Lino. Dai unha patada, a ver se espabila. A ver. Non respira, macho, non lle encontro pulso. Ui, pois se non respira eso xa vai ser jodido eso, Sí, bueno, pois mira, agora vemos o desconto, que son 5 minutos, e despois xa miramos se vamos a urgencias ou matámonos. Acabas así, Nos sitios pequenos non hai moito follón de autopsias e de forenses e cousas desas do CSI. Que va, aquí se tes un contacto na funeraria, organizas un enterro en 2 horas, Bueno, que punta do tacón. Vai, pois unha cousa menos. Haberá que facer algo de cear. Pois eu quedo aquí co papá, que non quero quedar só. Que pasou, Kevin, estás ben? Pois no enterro de Lino, pois que sentín así unha sensación como sobrenatural. Meu neniño, pero iso é a pena do primeiro momento, pero xa verás que logo che pasa. Non, claro. Lino vai estar mellor en calquera sitio que aquí. Non te acordas da vida ruín e a cativeira que levaba? Xa, pero quedo aquí contigo. É que non podo olvidarme así da sensación esa que tiven así que... Que é iso? Que é iso? O que? A ver, unha carta para min. Está aberta. Ai! Como es que che mandaba Lino? Seguro que volveu dentro os mortos. Ai, non digas iso, neno, que pon? Unha cousa ben extraña. Pon, sei o que fixestes no último churrasco. Se por min fose, a carta e o lixo é nosa cear, Que a mí os enterros dame moita fame, carallo. Pasa que Kevin empezou a falar de non sei que, dunha película de mortos que viñan para vingarse. Bueno, carallada do rapaz. O caso é que, inmediatamente despois, sucedeu algo moi extraño. Nené, tranquilo, xa está. Quen é agora? Ramón. Sí, hola, Ramona, dime. Como, Puscas? O noso Puscas? Espera, vou para aí inmediatamente. Que pasou? Puscas, o noso Puscas. Atoparon-no cun cuitelo clavado nas costas. A primeira
primeira impresión era algo forte, non vos digo que non, pero, bueno, despois a cousa volveuse normal. Pois cando volvín no ambulatorio, aí estaba a carta arriba do mostrador. Estaba aberta. Estaba aberta como está agora. E claro, eu xa pensei en Lino. Hasta cando a estaba lendo, me pareceu escoitar as rodiñas do carro de carteiro. E non me dou nin tempo a mirar. ¡Ras! Que dicía a carta? Está... é un mensaxe, unha... Debe ser un poema antigo ou algo, mira. Sei o que fixestes no último churrasco. O aliño que é a miña. Sabes que che digo? Eu desconfío de Amancio, que me ten moita tirria desde fai tempo. Non, nada de Amancio. Isto é moito pior. Pero aquí non vos dades conta do que está pasando. Home, Kevin falou de unha película de mortos, pero non lle fixo moito caso. Non nada de película de mortos, papá Moncho. Isto é moito pior. Isto é Lino que volve desde o máis alá para vingarse de vos. Bueno, de nós. Pero será cara dura, pero nós que lle fixemos. Como que vos que lle fixemos? Non morreu Lino aquí no teu bar afogado coa túa comida. E non morreu aquí sin recibir auxilio ningún. Pero tampouco hai que entrar en detalliño, Ramona, tranquila, relaxa. Hai que facer algo, Non podemos que deixar que Lino siga matando xente así, con esa soltura. Tranquilo, papá Moncho. Sei perfectamente o que hai que facer. Moi ben, este é o sistema para traer de volta aos mortos moi efectivo en Transilvania. Pois veña, dalle rápido a ver se aparece o parvo ese e aclaramos todo unha vez, que aparte estou afogando. Veña, dalle. Veña, moi ben, collemos masas. Aí vai. Volve Lino, volve amigo. Volve dos mortos ao mundo dos vivos. Estamos aquí, Lambón. Home, Lino, que tal? Senta tranquilo que teño que falar un par de cousiñas contigo. Como lle faz eso a puscas, hombre? Cala a boca que agora vou chegar a túa parte. Ai, non te poñas chulito que estás na miña casa, Nada, mira que non vai contigo, vai con este desgraciado que me deixou morrer como un can. Ai, a ver, Lino, razona tranquilo, por favor. Era Messi nos 11 metros, tirando un penalti da Champions. Por favor, home, que non me pode deixar de mirar para un penalti nun momento así, por favor. Puse era boa, pero ainda así non estivo ben, Moncho. Bueno, yo sei, normal, pero cuidado, que maneira de tirar o penalti é pola escuadra, ni todas telarañas todas. Yo sei, mona, só vin con Tomo Maradona la riba. E como cosa, pero Maradona está morto. Maradona onde vai que está morto, que anda por aí o imitador. Sabíao! A revelación da morte de Maradona aínda nos valeu para falar así un bo anaco, Aos 10 minutos estaba todo esquecido. Que gran tipo é o Lino defunto, E é normal que chega algo tarde, que vendo máis alá, Normal. Aí o tes, aí ven. Pois, como viña buscas. Que Lino, que tal? Moito choio, Moncho, moito choio. O defunto é moito de escribir, entendes? Como ten tempo, traemos correspondencia. Esta de teu bisavó Edelmiro, Moncho. Tipo excelente. É un xogador de brisca onde os haxa. Este é para ti, Pusquiñas. A mí. Que é do familiar. Do turista que enterraches na leira de atrás aos 5 anos. Está en alemán, pero para mí que son todo insultos. Vale, chispa o parta. Buah! Ainda dá moito máis medo as historias de aparecidos que as de monecos e televisións diabólicas. Tiño agora o corazón a 100 por hora, Mira o que fixeches, Moncho. Agora o neno non vai poder dormir con medo. Mira o que fixecha. Penso fuches tía que me mandou que contara contos de medo. Ainda por aí. Bueno, pois xa está, xa non hai máis contos de medo. Pon a tele a ver se se relaxa un pouco o rapaz. Xa ven, padre de Dios. Está. Hola, Kevin. A televisión chupou a papá, como non conto. Non, Kevin, non ves que é o vídeo que grabou teu pai polo San Mamede, É o carallo do mando, home, que ás veces prendo o vídeo, está como o carallo. Ai, que susto. Boas noites por decir algo. Non lle fagas caso, Lino, home, que está moi sensible o rapaz. Pero mira, está moi pálido, pasou algo. Que si pasou, Elvira. Acaban de coiterar a Puscas. Como? A Puscas? ¡Vamos a Puscas! ¡No!
Bueno, pois non vou esperar pola ambulancia porque xa sei como vai isto. Xa sabedes, amigos, ata aquí chegou o especial Contos de Medo de Era Visto. Disculpademe que vou ir un momentiño ao cuarto de baño, arrancar o coitelo e botarlle un pouquiño de colocromo á ferida. No, tedme aquí o bar por se ven alguén. Marte tranquilo, xefe. Non poñas eses ollos que me espanta la clientela, home. Vale, xefe. Que tan payaso eres, machín.